Bueno, bos días a todos. O tema que nos trata hoxe é a legalización dos suministros de electricidade do alumnado público do Concello de Ribadumia. A legalización do suministro da electricidade do alumnado público nace cando, de alguma maneira partimos dunha base, cando este equipo de goberno entra no ano 2015, partimos dunha base de que hai un gasto aproximadamente de 117.000 euros en máis menos 2.000 puntos de luz. E tamén percibimos que pagábamos o kilovatio a 0,21 euros cando nos entendíamos que podía haber unha baixa importante que podía estar entre 0,12 euros kilovatio e 0,14 euros kilovatio. No momento que, de alguma maneira, con estes datos encima da mesa, no momento que queremos baixar os importes dos que estamos a falar, facemos as xestións oportunas e detectamos a ilegalidade do suministro do alumeado público no Concello. Evidentemente, o obxectivo era tratar de baixar estes importes, pero, se a situación era ilegal, pois, evidentemente, o Concello de Ribadumia, este equipo de goberno, se encontra con un problema. Por tanto, antes de plantexar calquera proxecto de aforro enerxético, que era un pouquiño o obxectivo primeiro que nos marcaba, entendemos que, sería importante para este Concello, a parte do aforro enerxético, o primeiro que temos que facer é tratar de regularizar, tratar de legalizar o suministro de electricidade do alumeado público. Entón, os primeiros pasos a seguir foron a través do técnico municipal, Jesús Dieguez, que era o responsable un pouquiño de organizar todo este traballo, era contactar con unha empresa na que nos fixera, un estudio en profundidade, chamémoslle auditoría, chamémoslle unha memoria moi completa para poder detectar, todas estas anomalías e irregularidades que podía haber nos 66 cuadros do Concello de Ribadumia. Despois de contactar con varias empresas, entendíamos que Coenef, que é Antonio Capelo que na dirixe, pois entendíamos que esta era a persoa que, primeiro, que tiña unha amplia experiencia e, segundo, que era a persona que nos podía aportar, un estudio fiable e uns datos fiables para poder levar a cabo este estudio de legalización. Neste estudio detectamos que había erros nas contratacións de consumos cando empezamos a facer este estudio. Detectamos que había, efectivamente, administrativamente, había erros importantes. Nun primeiro avance, o Concello de Ribadumia consigue abaratar en 23.000 euros a cuota que se viña pagando anualmente. Recordar que anualmente máis ou menos tiñamos un gasto, un consumo de 117.000 euros e cando empezamos a traballar a legalización do alumeado público a través de distintas xestións administrativas de contratos que había coa suministradora eléctrica, pois conseguimos abaratar 23.000 euros, que de alguna maneira non se fan reales porque eses 23.000 euros a principios de ano vemos que o suministro eléctrico encarece, por lo tanto estamos máis ou menos nos mesmos niveles, pero se non fixéramos este estudio, evidentemente o Concello estaría pagando a maiores 23.000 euros a máis. Se fixo o estudio, o estudio de legalización, estamos falando de que o Concello ten que invertir ahora mismo aproximadamente uns 68.000 euros. Este proxecto, xa saleu a concurso, empezará en breve a legalización de todo o suministro no Concello de Ribadumia. Entendemos que nun plazo de 3 meses máis ou menos debería de estar, corrixidos todos estes erros e de alguma maneira tamén legalizados todos estes puntos. Como dixen antes, hai 66 cuadros no Concello de Ribadumia repartidos nos distintos puntos. A situación de ilegalidade, hai un 63% de cuadros ou de iluminación pública dunha maneira irregular. Pois o que temos é que legalizar ese 63% que forman parte de 42 cuadros. Actualmente, deses 42
cuadros, hai 4 cuadros ou suministros que xa se está a tramitar a legalización solicitando, bueno, pois a Fenosa os correspondentes CAPs para cada un deses suministros. 26 dos 42 suministros pois uniránse aos cuadros que xa existen e que contan cos correspondentes CAPs. E 16 dos 42 suministros necesitan novos CAPs de Unión Fenosa e o seu correspondente contrato. Hai que ter en conta que o Concello de Ribadumia, digamos que o 40% de consumo de enerxía pois o dedicamos ao alumeado público. Bueno, eu creo que o Concello, evidentemente, na súa política de xestión trata de reducir os importes, ese 40%. Nós entendemos que despois de legalizar o suministro o suministro eléctrico para o alumeado público, nós entendemos que se pode abordar un plan de reducción destos custos, que sería o aforro enerxético, que este equipo de goberno está inmerso, que este equipo de goberno está traballando, e que este equipo de goberno plantexará proxectos para poder reducir ou para que poida haber unha reducción importante nas facturas deste Concello. Estamos falando de que anualmente se están gastando aproximadamente 117.000 euros, pero entendemos que que se pode abaratar isto dunha maneira importante, pois ao mellor en 50.000 euros, 60, 70.000 euros, pero bueno, iso é a maiores. Para iso temos que dar o primeiro paso. O primeiro paso é a de legalización, porque ademais un concello como Ribadumia non pode estar nun estado de alumeado público irregular, nun estado ilegal, e bueno, estos son os primeiros pasos que vamos a dar, que este equipo de goberno vai a dar, precisamente para recurrir a un segundo proxecto de aforro enerxético. E así a grandes rasgos, bueno, pois este é un pouco o resumen, bueno, pois desta legalización de suministros de electricidade do alumeado público do Concello de Ribadumia. Non sei se me podedes explicar que son os CAPs, o sea, por que están irregulares, o sea, o que está porque no seu momento non se fixa a tramitación adecuada, é dicir, levamos unha serie de anos no que os cuadros eléctricos, dos 66 cuadros eléctricos que había no Concello de Ribadumia, pois estaban nunha situación irregular. Parte destes cuadros estaban en tanto alzada, que había unha estimación, pero que non a hora de tratar de reducir un importe dunha factura, pois evidentemente había cuadros que non figuraban. Entonces, bueno, o que se trata é de regularizar que cada cuadro eléctrico que ilumina pois cada unha das parroquias ou tramos, porque a veces hai tramos de alumeado público que están en distintas parroquias, pois que estén legalizables e que se poida ao mesmo tempo poder negociar para poder abaratar pois estos importes. Sí, calculamos que en 3 meses máis ou menos, no inicio de cando den comenzo esta legalización, de cando esta obra foi adxudicada á empresa precisamente que nos leva ao mantemento, que é Meldosa, nun plazo de 3 meses deberíamos de ter terminada a legalización, pero despois dunha inversión de aproximadamente 68.000 euros, que, bueno, pues este equipo de goberno tuvo que facer un esforzo importante para quitando posiblemente de outras inversións que poderíamos facer, pero de alguma maneira nos entendemos que isto é prioritario, porque isto a medio e longo plazo eu creo que para o Concello a reducción dun importe de facturas pois sempre é moi importante, e aparte é o que debemos de a xestión máis adecuada para poder levar a cabo. Digamos que isto que se vai a ver a medio e longo plazo, ou mellor a corto plazo pois non se ve, pero a medio e longo plazo pois o Concello de Ribadumia se vai a ver beneficiado pois desta legalización, e si somos capaces de conseguir un aforro enerxético, que é no que estamos traballando este equipo de goberno.